xa está en marcha, xa se aplicou un programa de revisión. Controlamos 130.000 baixas e resultou dese control 30.200 persoas que non debían estar nesa situación e, polo tanto, foron dadas de alta. Pois ben, agora, como decía, pisamos o acelerador. Nas vindeiras semanas presentaremos un programa integral de abordaxe das baixas laborais. O seu núcleo central vai ser a creación de unidades especializadas para a atención e control das baixas por doenzas muscoesqueléticas e de psiquiatría menor, que son estatísticamente as máis frecuentes. Estas unidades especializadas van servir de apoio aos médicos de atención primaria que xestionan as baixas. Imos reforzar o papel das mutuas na revisión das incapacidades temporais. Cando este en vigor este programa e cando unha mutua realice unha proposta de alta suficientemente justificada, a Inspección Sanitaria vai ratificar e acordar ese alta. E só, se existen dúbidas, a Inspección citará ao traballador para poder valoralo e tomar a decisión axeitada. E, ademais, en lugar de que as mutuas teñan que solicitar, como pasa agora, unha por unha, cada proba ou tratamento dos pacientes aos que atenden, vaise tramitar unha autorización global para facer o seu labor o máis áxil, o máis eficaz e o máis rápido posible.